ano a chama da reivindicación permanente e supón un molesto lixo nos ollos dos gobernantes que desprecian as súas movilizacións e tentan de menosprezar a representación que ostentan na sociedade. Agradecemos desde a Federación Teucro esta actitude de vanguarda reivindicativa e recoñecemos con este premio o seu afán pola procura dunha sociedade mellor para todos. Gracias en nome do cidadán de Pontevedra. Unha amiga miña que traballa asiduamente no 15M de Madrid fíxome saber que non era clase media e que tampouco era esa clase baixa preocupada por comer, que había unha serie de xente no 15M na que eu non reparara. Mentres que o poder nos ten embobados con eso de panes circenses, festas culinarias, e o único que hai son celebracións futboleiras. Ese é o narcótico que nos... E o 15M foi capaz de mudar estas prazas en paixón constituinte, é dicir, establecerse uns cos outros, acordar, optar polo horizontalismo, optar polas decisións compartidas, optar pola comunidade, traer a política á praza pública, sair dos sofás, sair do consumismo para ocuparse dos problemas de cada día. É xente moza a que se lle chama xeración perdida. O 15M, de alguma maneira, é unha chamada contra este tipo de economía, contra este tipo de política, contra este tipo de sociedade. De alguma maneira se moven dentro do sistema para os reformar, entón lutan polos direitos laborais, lutan en contra da privatización da sanidade e da educación, lutan pola democratización, mesmo por reformas na Constitución, etc. Un pouco diferente que é a que vai en contra do sistema, que pensa que o capitalismo está caducado e que há que construir novas formas de vivir. José Luis Vidal, secretario da Federación, vai dar lectura á acta da Comisión de Cultura. Con data 26 de abril de 2012, reúnese a Comisión Permanente da Federación de Asociacións de Veciños Teucro e, entre outros temas, acorda por maioría absoluta aprobar a concesión do Premio Cidadán Teucro ao movimento 15M de Pontevedra. O 15M é un movimento social importante, plural, cívico, independente, democrático, participativo, horizontal e asambleario, con xente de todas as idades, especialmente xóvenes, e sen estar personificado en ningún partido político ou persoeiro. O 15M puxo en evidencia a fractura que existe entre a clase política e a ciudadanía, que desperta desconfianza tanto na dereita como na esquerda, porque coas súas denuncias os está sinalando como culpables da situación a que chegamos. O 15M foi un soplo de ideas e de esperanzas nunha sociedade atemorizada e dominada polos mercados, por banqueiros insaciables e políticos corruptos sen escrúpulos que se enriqueceron a costa de empobrecer os máis débiles. Denunciou que o capitalismo afastouse da democracia e díxonos que a democracia real é a nosa arma contra a ditadura. Foi unha revolución amable, sen violencia, pero que nos deron unha lección de responsabilidade e de madurez. O 15M ensinounos a tomar conciencia de que a democracia real é outra cousa distinta a que nos queren facer creer. E por iso conseguiron arrastrar a moitos simpatizantes de todas as cidades, unidos por unha só causa. Grazas por ensinarnos a soñar e a convencernos de que o soño é posible. Pontevedra, 26 de abril de 2012.
Ten a palabra Patricia Díaz, en representación do movimento 15L Indigna de Pontevedra. Boas noites. En nome dos que compoñemos o Movimento Cidadán 15M Pontevedra, quero agradecer o terceiro premio Cidadán que tivestes a deferencia de outorgarnos. O aspecto que máis aprezamos deste recoñecemento ao noso traballo é que foi concedido por unha federación de veciños, é dicir, por persoas que coñecedes moi ben a realidade desta tarefa, o moito que ten de traballo continuo e calado o impulsar a participación cidadá e crear opinión na nosa cidade. Por iso, este premio ten para nós un notable sentido valor. Aceptámolo con profunda gratitude, pois temos plena conciencia do que vale, e ben sabemos que este premio non é exclusivo de quen colabora activamente neste movimento, senón que pertence a todos os pontevedreses que se movilizaron neste último ano na nosa cidade. Nos tempos difíciles que vivimos, que un grupo de cidadáns anónimos reciba unha distinción como esta é en sí un motivo de agradecemento. Sentimos este premio como un recoñecemento ao traballo que levamos a cabo durante o ano 2011, un bon número de persoas concienciadas, perplexas e indignadas ante o panorama político e económico que levamos padecendo os últimos anos. A leña levaba acumulándose meses con noticias de recortes sociais, dilapidacións económicas e promesas incumpridas, e o vento que avivou as chamas foron as redes sociais. O 15M xorde ao albor da primavera árabe que se vivía en Exipto, vertebrouse a toda velocidade e por todo o país, onde de forma espontánea se xerou o nacemento dun novo movimento cívico en base a unha metodoloxía asamblearia, unha organización horizontal, apartidista e distanciado de calquera sigla política. Pontevedra inicia a súa andaina na primavera do 2011, cando asombrados e ilusionados vimos como os nosos veciños se sumaban de forma decidida ás multitudinarias concentracións nas principais prazas do noso país, entre elas o epicentro da protesta, a Porta do Sol. Como unha cota presión que se destapa tras varios anos de efervescencia contida, empezaron a xermolar un aluvión de ideas que, ata o momento, se viran marxinadas a discusións entre amigos, ou, aínda peor, que estaban ocultas nun canto das mentes e os corazóns individuais. Da seca pasouse a chuvia de ideas e desta a unha tempestade innumerable de propostas. Foi entón cando empezamos a organizar este caos e a establecer unha serie de acordos de mínimos, buscando resaltar aquelas propostas que tiveran un amplo consenso. Cada xornada do mes de maio éramos máis persoas na rúa, sendo a aceptación por parte da cidadanía a que puxo os cimentos do que logo pasaría a denominarse Movimento Cidadán Indigna de Pontevedra. 4 son os logros incuestionables do último ano do 15M no ámbito estatal: meter na xenda política a dación en pago, a obriga de facer público o patrimonio de deputados e senadores e poñerse cara aos desahucios. Pero este movimento conseguiu un cuarto aspecto fundamental, xa que, ademais dun movimento de protesta, o é tamén de proposta, e contribuiu a revitalizar o debate democrático, sendo un auténtico sopro de aire fresco nas prazas públicas, onde temos a maravillosa experiencia de atoparnos cos nosos veciños, compartir, desenvolver e discutir proxectos para o ben común, fomentar a actitude crítica entre os asistentes e para decidir accións sobre o territorio que habitamos, a nosa cidade. E iso Pontevedra fixo moi ben. 8 manifestacións, infinidade de charlas informativas, concentracións, creacións de espacio de información e debate, colaboracións activas con outras entidades e asociacións da cidade, que converteron ao 15M nun axente dinamizador da nosa sociedade. Como persoas libres e voluntarias que reivindicamos a dignidade e a conciencia social, estamos unidos ante todo por unha vontade de cambio, cara a unha sociedade que dé prioridade á vida por riba dos intereses económicos e políticos. Por iso é necesaria unha revolución ética. Todos estamos a loitar para que a sociedade teña o cambio que nós e os nosos fillos necesitan e merecen. Unha vida digna nun ámbito social, político e económico que se adecue ás nosas necesidades e non ás exixencias da banca e das grandes corporacións financeiras. Queremos as persoas e a terra na que vivimos por riba dos intereses económicos.
Non queremos políticos corruptos, nin queremos que os nosos representantes esquezan o pobo, aceptando sen criterio leis e reformas que atentan contra os dereitos máis básicos do ser humano, como son a vivenda, a educación, o traballo e a saúde. Queremos crear un sistema máis xusto, onde o ser humano sexa o máis importante, rompendo co conformismo que tanto dano nos fixo, facéndonos vítimas da desinformación e a manipulación mediática, así como do actual sistema económico. Estamos convencidos de que este é o momento, polo que necesitamos estar máis expertos, máis inconformistas e máis unidas que nunca. Temos o deber de seguir adiante, que as nosas voces, ignoradas polos medios e os políticos, se escoiten en todos os recunchos do planeta. Sabemos que isto é longo e difícil, polo que debemos enfrontarnos a un sistema que nos abandonou nas mans egoístas, incoherentes e ambiciosas dun capitalismo bestial que provocou no mundo a crise e, a súa vez, o despertar das nosas conciencias. Por iso, o verdadeiramente trascendental é resolver a tarefa de facer política dende abaixo. Isto non só implica centrar as demandas cidadáns, senón canalizar as expectativas diversas da poboación, non para constituirnos como representantes do pobo, senón que o reto reside en aprender a actuar políticamente como multitude, para provocar un profundo cambio na forma de facer política. Creemos que debemos seguir axudando a descubrir e compartir os motivos de indignación da xente, tal e como explica Hessel no seu libro Indignaos, onde nos invita a que atopemos ese motivo de indignación que nos faga sentir vivos. Sen dúbida, esta exteriorización e posta en común foi un dos factores que levou a que o 15M gozase de legitimidade e concorrencia. Outro camiño a explotar é o de seguir colaborando activamente en plataformas que nos permitan articular a nosa loita cada outros colectivos, posto que estes espazos non poden quedar na esfera do individual, senón que deben articularse na suma de experiencias dende diferentes ámbitos para conseguir un movimento verdadeiramente plural. O noso papel debe centrarse en ir tecendo lentamente un armazón social fragmentado por anos de desesperanza e de confort. É dicir, en lugar de asumir a tradicional fórmula de transformar a sociedade a partir da acción do Estado, cambiar a perspectiva e asumir a longa e paciente tarefa de modificar o actual estado de cuestión organizando a sociedade. E cando alguén nos atope tecendo pacientemente aquí, en Pontevedra, en Málaga, en Sol ou en calquera punto do país, entón poderemos dicir que imos lentos porque pensamos chegar moi lonxe. Somos o presente, pero vémonos con futuro, pois isto só acaba de empezar, sen utopías, cos pés no chan e o berro no ceo. Seguimos tendo numerosos cabalos de batalla. O paro, a privatización dos servicios públicos e a loita contra a corrupción son sen dúbida os inimigos a bater. En momento de crise non se poden recortar os dereitos sociais e culturais que enriquecen e protexen a unha cidadanía que debe afrontar os retos que se aveciñan con máis formación, reflexión, debates e novas ideas. Sabemos que estes son tamén os vosos obxectivos como Federación Veciñal, polo que tedes toda a nosa axuda e apoio para cando vos sexa de utilidade. Moitas grazas a todos por este premio, que para nós constitúe xa un auténtico tesouro. Este recoñecemento é polo esforzo dos meus compañeiros aquí presentes, dos que non puderon vir e dos que seguen connosco no recordo. Con profundo cariño queremos dedicarlle a memoria do noso compañeiro Fernando Bandín. Moitas grazas e ata sempre.